Un dos obxectivos da Xunta de Galicia é que todos os galegos, independentemente da súa condición social, da súa residencia ou da súa idade, teñan acceso ás novas tecnoloxías e poidan aproveitarse dos beneficios que estas producen no noso desenvolvemento cotián. Por iso, colaboramos coa Cruz Vermella en proxectos como este Enredando Tour, que traballará con maiores que vivan en zonas non urbáns da nosa comunidade autónoma para mellorar as súas habilidades no uso das novas tecnoloxías e a súa seguridade. Por iso esperamos que esta nova edición deste Enredando Tour, en colaboración entre Antega e a Xunta de Galicia, sexa un novo éxito e colabore a mellorar a vida dos nosos maiores no uso das novas tecnoloxías. Enredando é un dos sinais de identidade de Cruz Vermella no eido das tecnoloxías e a capacitación digital. Logo de 3 anos rodando por Galicia, no Tour Antega 2025 asumimos o reto de avanzar cara á autonomía digital das persoas maiores de 55 anos. Estamos convencidos e convencidas de que empregar a tecnoloxía de xeito libre, informado e seguro é fundamental para incluir o eido digital na autonomía das persoas. Ao protexer a nosa privacidade e ter control sobre os nosos datos persoais, apoderámonos para tomar decisións conscientes. Deste xeito, ao tempo que construímos pontes para tratar de reducir a fenda digital, dende Cruz Vermella fomentamos a capacidade crítica e a educación digital das persoas. Teñan a idade que teñan, sen filtros nin condicións, sempre co obxectivo de que toda a poboación teña un acceso igualitario ás ferramentas tecnolóxicas. E como o facemos? Sobre rodas, tendo así maior capacidade para chegar, para impartir contidos formativos TIC en calquera punto de Galicia. Así é máis doado aprender. Así tratamos de chegar a todas partes. Con Enredando Tour, Cruz Vermella e a Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia comparten o obxectivo de consolidar unha sociedade digital inclusiva. Esta actuación complementa a labor que facemos xa desde as horas de MIT para chegar con capacitación digital aos colectivos máis vulnerables, especialmente no eido rural e as persoas maiores. Preto do 30% dos usuarios das aulas CEMIC son maiores de 55 anos que teñen un primer contacto coa tecnoloxía a través deste servicio que proporcionamos. Desde a Xunta de Galicia seguiremos traballando e colaborando con iniciativas deste tipo para poder facer que os nosos maiores poidan aproveitar as ventaxas do mundo digital.